pasando no mundo? Tú que faz de reciclar a roupa de frente? Na casa. Faz algo? Sí, E que faz? desde fai bastante tempo reciclo. Reciclo todo, plásticos, latas... E onde pos? No, os plásticos, sí. No contenedor amarillo. Seguro? Seguro. E no verde a orgánica. Pero a orgánica non faz? tamén. Mira, Cho non decir, faz. sí. Todo que non bota líquido, demasiado líquido, vai para compost. Pois é, perfecto. Iso Casi. non podo facer porque As botellas tamén, reciclo. E o Papel. tamén. Pero non nos podemos facer, pero os chavales estos que viven por aquí, Papel non. nin o papel nin o plástico, non teñen contenedores. Seguro. Seguro. O sea, que fuera por acá. Sí, tamén me gustaría que se fixese eso. Que no rural, además, se desen posibilidades para poder reciclar. É moi bonito decir que se recicle, pero sin moitas posibilidades. Eso. Me gustaría que non se diesen todos os plásticos que hai tirados. O do silo. Todos os do silo e máis plásticos. O que se algún señor vai paseando por aí, un botello de agua e ao cabalo non tira cousas así. Un mínimo de conciencia. Vale, ben. Sí. Pois entón vamos a mandar unha carta ao Pepe. Mandados. Vamos. Eu comprométome a, cando vexa un lixo no suelo, collelo e tiralo o contenedor, porque a natureza non é un basureiro. Naturaleza ten ciervos, el tigres. Ten ciervos? Se pueden matar. No se pueden matar. Pois eu comprométome a recoller a basura que atopo tirada polo chan cando vou de paseo polo meu pueblo. E vos animadesvos? A ver a poner un conejo, señor. Eu teño claro, vou reducir e non vou usar tanto plástico. Que crecen los árboles. Comprométome a cerrar a auga da billa cando me lavo os dentes. Hay que cuidar a las vacas y hay que pasear los cais. E cuidar a naturaleza? También. As plantas e todo eso hai que cuidalas? Sí. Eu vou reutilizar e vou reducir o consumo de plásticos. Hay que cuidar la naturaleza. Vale, eu comprométome a non mercar máis botelliñas de plástico, a usar unha botella de cristal ou unha que veña específica, tanto para min como para a miña nena, para ir ao cole. E a maiores teño un bidón onde utilizo auga que cae da goteira para recoller auga e que regamos todas as plantiñas que están super felices porque leva moitas vitaminas. E ti comprometeste? Hai que cuidar a naturaleza? Sí, y los animalitos hay que pasearlos para que no se morran. E vou apagar as luces cando non sexa necesario que estén encesas. A no tirar basura en el suelo. Vale, me comprometo con el reciclaje del papel y de los plásticos y también utilizar pues, la cantidad menor de agua posible y permanecer haciendo esta tarea. Ah, que vou recoller todo o que me encontre tirado polo suelo. Eu comprométome a reciclar o papel para estudiar e para facer máis cousas con el, como para facer papel novo. Eu comprométome a andar máis en bici e menos en coche. Pois é cando vou facer a compra sempre levo unha bolsa, case sempre de tela, para non ter que collerlos de plástico. Eu comprométome a non tirar os chicles ao chan. Para loitar contra o cambio climático e reducir a miña pegada ecolóxica, eu fago consumo local e así
contribúo ao mellor uso do solo. Cando lavo as maus, cerro o grifo mentras as xabón. Eu comprométome a utilizar máis bolsas de tela en vez de plástico. Eu comprométome a reutilizar as botellas de auga. Non tiramos as parazas das patatas. Por qué? Para darlles os cochos. Comprométome a gastar menos litros de auga hasta que lle poñan un dosificador aos grifos do colegio. Eu levo moitos anos facendo reciclaxe, dende que era prácticamente unha nena. Incluso daquela que ainda a xente non tiña nin contedores onde meter a basura, nin o papel, nin o vidro, nin nada, xa había moita xente que se dedicaba a recoller os cartóns dos comercios. Non sei se vos acordades, pero eso era así. Eu tamén o facía na miña casa, levaba o papel que se recollía na miña casa, levaba eu ás empresas que había en Ferrol e que recollían todo ese papel. E non me daban un peso por ele, me daban nada. Eu facía-o. Non facía o de plástico, porque naquel momento non había tantísimo plástico como agora e a xente non estaba pensando en reciclar plástico, pero eso xa o facía. O mesmo que a comida e o mesmo que o aceite. Eso sí que se reciclaba sempre na miña casa, porque tamén se facía xabón co aceite reciclado. Como fixemos aquí o ano pasado, co xabón. Pois exactamente igual, o facíamos nós para lavar a louza e para lavar a roupa. E agora eu sigo comprometida do mesmo xeito que estaba antes, pero con máis intensidade, porque agora hai moitas cousas que nos facilitaron tamén a labor de reciclar, como son as pilas, que antes tampouco había onde metelas, o vidro, que tampouco había, e a comida tamén. Eu a comida trato de que non sobre na miña casa. A veces hai que tirar algo, pero vamos, é algo insignificante, porque procúrase aproveitar ben a comida. Entón, sigo nese plan, e quero seguir así. A min gustaríame poder reciclar os plásticos do silo, pero non podo xa que o único punto de reciclaxe que había cerraron. Comprométome a non tirar as pilas no contenedor e traelas ao colegio para reciclar. Ola, vou vos contar un pouco o que fago eu na casa e no cole para intentar amortiguar un pouco o cambio climático. O que fago no cole é que intento utilizar ou reutilizar todo o papel que usamos, porque, sabedes que aquí usamos un montón de papel, entón hai que tratar de usalo polas dúas caras e intentar tamén despois acordarse de reciclarlo. E o que fago na casa é que procuro gastar a menor enerxía posible. Por exemplo, unha cousa que eu fago é, cando fago de comer, en vez de facer para unha vez sola, se podo facer para 2 veces ou para 3, despois gardo esa comida e así esa enerxía que se aforra váleme para facer despois outra cousa distinta. E iso é o que fago, sobre todo. E, tento, gastar, comprométome a gastar cada vez menos calefacción, menos aproveitar mellor a auga, pechar a billa cando estou lavando os dentes, ese tipo de cousas, e gastar menos luz tamén, se é posible. Eu comprométome a reciclar fios das alpacas, porque cando vexa vou recollelo para utilizarlo para outra cousa. Vou intentar usar menos o meu coac porque contamina moito. Prometo plantar un árbol cada ano porque os árboles absorben o dióxido de carbono. Prometo usar menos bolsas de plástico. Non debemos tirar o aceite que non utilizamos polo fregadeiro. Non podemos esquecer que os ríos e os mares comezan na nosa casa. Comprométome a desenchufar os cables. Ahora que sei que o meu tractor contamina un montón, prometo usalo menos. Eu non penso tirar nada no suelo e recorda, o que non tires na casa non tires fora.